necesitamos as seguintes cousas: vinagre, unha botella, bicarbonato, embudo e glous. Primeiro, botamos o vinagre dentro da botella con a axuda dun embudo. Non fai falta tanto, pero bueno, boto un cacho, non sabes. Así está. Agora, tamén con a axuda dun embudo, metemos o bicarbonato dentro do así. Yo máis ou menos así, sí, máis. Espera, que non me acabei Isto xa está todo, deixámoslo así. E agora enganchámoslo á botella. Olha, E agora botamos o bicarbonato dentro da botella.